Cando falamos de Lugo, sempre destacamos o seu patrimonio cultural, o seu patrimonio arquitectónico, o seu patrimonio natural, que, sen dúbida, son unha riqueza. Pero hoxe quero facer énfase no máis importante que ten a cidade, que son as súas xentes. Por iso nace este proxecto, que nace con moitísima ilusión para coñecer de preto eses proxectos, como naceron, como medran, como contribúen a facer unha cidade mellor. Convídote. Damos a benvida a Héctor e a Paco, do restaurante España. Benvidos. Hola, Elena. Benvidos. Moitas gracias pola invitación. Gracias a vos. Hola, Elena. Gracias a vos. Si recordamos ese eslogan que tanto identificou a nosa cidade para comer Lugo, sen dúbida, nos primeiros segundos vennos á mente o restaurante España. Vos hoxe sodes os protagonistas, pero é un proxecto que ten unha historia. Como nace o restaurante España? Bueno, o restaurante España ten unha historia moi longa, porque o restaurante España nace no 1907. E entón, é unha historia que está moi longa, está moi vinculada á cidade de Lugo. Está situado no centro, entón moitas personalidades ao longo da historia do España pasaron por ali, sobre todo tendo en conta que tiña enfrente o Gran Teatro, que era un centro de afluencia. E nas nosas nas más da miña familia, entra no 1982, que é cando meu pai se fai cargo do restaurante España. Desde esas hasta ahora, fomos nós tomando o relevo, está na miña familia, sí. O recordo, por suposto, a aportación de voso pai foi clave primeiro para asentar o proxecto tal como hoxe o coñecemos, pero tamén para conseguir algo moi importante que son nos negocios de hoxe en día, que é garantir ese relevo xeracional. Vos deste toque de innovación, un toque internacional, e recentemente o víamos nos medios. Como se consigue eso? Mira, é simpático, porque meu pai non quería que nos dedicáramos ao restaurante, que sempre nos dice, claro, teu pai metevos. Meu pai non quería que nos seguíramos co restaurante ao principio. O que pasa é que despois, primeiro meu irmão empezou e apasionoulle o trato ca xente, gustoulle moitísimo, e despois eu fui tamén a estudiar cociña e me gustou tanto e me apasionou tanto que entón meu pai xa estuvo super orgulloso, non, de que seguíramos co seu proxecto. E eu creo que, ao final, el contagiounos a ilusión polo traballo, polo día a día, polas cousas ben feitas, son cousas e valores que nos foron transmitindo nosos pais creo que os collimos con ganas, non? E como convencedes a Eva para que visite o voso proxecto? Pois foi unha historia curiosa, porque se puxeron en contacto con nós, concretamente con Héctor. Puxeron en contacto, entón dime un día, oye, que me din que queren vir ver Recelle para que veña gravar Eva Longoria. Sí, e chamáchelo, non? Ainda non os chamei. E dali a unha semana, dixe, oye, chamaches o de Eva Longoria? Pois esquecime, coño, chama, non vai a ser que sea verdad. E entón chamou e viñeron ver o sitio. Eles en principio querían ver o sitio, unha ubicación onde gravar. E, cando chegaron ali o sitio gustoulles moito, a verdad que, é o rural de Lugo, entón son sitios moi bonitos o que temos, un valor moi importante que temos. E fascinoulles. E a partir de aí foise fraguando, puxeron un día para vir gravar, veu a produtora, viñeron os cámaras, despois chegou ela. E así foi como se fragou un pouquiño para gravar ali, sí. A noticia dos 2 soles de Repsol tamén ten que ser unha boa nova para o voso proxecto, non? Como acolledes?
Sí, pois a verdad que moi contentos. Nós sempre, además temos unha filosofía, e tuvemos sempre unha filosofía clara, que nós non íbamos a apuntar ou facer as cousas distintas a conseguir ningún tipo de galardón destos como soles ou estrellas ou ningún tipo de recoñecemento, pero que co que nos facíamos todo o que viñera, pois sería super benvido, non? E así foi cos 2 soles resoles, que creo que foi unha cousa boa para nós e que incluso para nós e para a cidade, que creo que todas estas cousas dan visibilidade a toda a maravillosa gastronomía que temos en Lugo, pois todos estes recoñecementos nosos, dos nosos compañeiros, ao final o que fan é un global de darnos visibilidade a toda a gastronomía de Lugo. Indudablemente é un proxecto que dá valor á cidade, que coida os produtos, que coida a atención, que vos organizades dunha maneira tan natural que contades hasta un elemento internacional como foi esta visita, que dá un salto cualitativo tamén na promoción, pero facédelo con tanta naturalidade porque detrás vese unha enorme paixón polo que facedes, non? Que eu creo que é clave en todos os proxectos, pero realmente a cidade, os produtos que se cultivan, que se coidan en Lugo, ten unha parte importante tamén no éxito do proxecto, ou non? Sí, total, eu creo que temos moita sorte de estar onde estamos, porque temos todo e o millor. Entón, temos un cultivo para que a nosa gastronomía sexa a nivel mundial, pero digo a nivel mundial, xa non me quedo en España, porque temos os mellores produtos, temos os mellores produtos de campo, de horta, de lácteos, os mellores produtos de mar, temos un acceso a todo isto. Hoxe falase da cociña de quilómetro cero, da proximidade, nos é que nun radio de 100 km temos todo e o millor. Entón eu creo que eso, nos somos moi conscientes deso e aproveitámonos deso, e despois, por suposto, decías ti a paixón. Eu creo que en todos os traballos, en todo o que se fai, a paixón é indiscutible, non? Pero no noso que no día a día, estar traballando, creo que a paixón pois, é fundamental. E temos sorte que temos esa paixón polo que facemos, encántanos o que facemos e así o queremos transmitir. Quédome cunha frase de que aquí o temos todo. Casualmente o que vos recordades e o que hoxe vemos aquí, eu tamén o confirmo. Proxectos como o voso teñen que afianzar o orgullo que debemos sentir como cidade. Nós pois temos que ser capaces de darlle visibilidade, pero sobre todo de valoralo e de recoñecelo, que era o que eu hoxe quería facer pois neste pequeno encontro nun espazo de cercanía, pero nun espazo sincero e con moito sentimento de agradecemento por o que facedes día a día, que sodes unha maravillosa presentación da cidade de Lugo. Moitas gracias. Moitas gracias por convidarnos a estar este cachiño contigo e nada, hasta outra. Moitas gracias, Elena. Un orgullo é para nós poder representar a cidade de Lugo alá por onde vamos e recibir a xente que ven de fora e ver que está encantada con esta cidade. A verdade é que toda a xente que ven de fora e nos recibimos no España notase que está encantada. Pois dese éxito tedes unha enorme responsabilidade. Así que a continuar facendo o que sabedes facer con tanta paixón. Moitas gracias. Moitas gracias.